A empresa Anspal Construcións iniciou xa os traballos para instalar as redes de saneamento e abastecemento de auga no lugar da Mirandela. A actuación complementarase co reforzo do alumeado e a pavimentación de varias vías. E aquí vais a proceder á ampliación de servicios públicos, como por exemplo o saneamento, a recollida de pluviais, o abastecemento e tamén o alumeado público, non? E isto todo é no núcleo da Mirandela e en diversas zonas que están por aquí ao redor todo deste núcleo onde nos atopamos. A actuación dará servizo a unhas 30 vivendas, así como a numerosas parcelas disponibles para a construción, posto que se trata dunha zona clasificada como chan urbano. E sobre todo de vivendas que xa levan anos sin agua, sin saneamento, con precariedade nos seus servicios, pois dotalas das acometidas necesarias, así como de parcelas, porque esta é unha zona calificada como suelo urbano e hai numerosas parcelas que a día de hoxe pois tampouco contaban con os servicios e nas futuras edificacións que se poidan facer pois irán xa debidamente executadas neste aspecto. O obxectivo do Concello é dotar de servizos esenciais a todos os núcleos de poboación, incidindo no rural. Este tipo de obras enmárcase dentro da serie de proxectos aos que lle queremos dar prioridade no noso Concello. Lugares que actualmente carecen dos servicios mínimos ou que presentan un deteriorado estado de conservación. Con servicios mínimos refírome a saneamento, abastecemento de aguas, recollida de pluviais e luz. Por suposto tamén a reposición de pavimento ou nova pavimentación. Dentro de uns días tamén pretendemos presentar a carretera que vai de Banda Seca ao Castro e que tamén entra dentro deste tipo de obras que estamos agora anunciando, non? A obra suporá un investimento próximo aos 140.000 euros financiados con cargo posta Deputación da Coruña.